A piques de que se cumpra un ano do programa de servizos voluntarios aprobado polo Goberno Municipal de Abel Caballero, desde o BNG temos que denunciar que nin un só día a cidade de Vigo tivo o mínimo de 20 bombeiros en activo. Nos últimos 359 días, todas e cada unha das xornadas, a cidade contou con menos bombeiros dos necesarios. Iso provoca que en días como o de onte houbese apenas 15 bombeiros repartidos nos dous parques de Teis e Esturáns, unha dotación claramente insuficiente que non garante a capacidade de intervención en caso de que se produciran varios focos de lume ou dúas emerxencias simultáneas en distintos puntos da cidade. A falla de efectivos ten unha incidencia directa e grave tanto na organización dos operativos para a atención de situacións de emerxencia como no seu propio desenvolvemento. Fronte ao discurso triunfalista e á propaganda oficial, o certo é que, tal e como advertimos o BNG, este programa de servizos voluntarios era un parche insuficiente que non resolvía nin de lonxe o problema. O único que logrou foi que xa se teñan superado o máximo de horas extraordinarias fixadas polo propio servizo de prevención, o que se traduce nunha evidente sobrecarga e fatiga do persoal. E a única decisión adoptada polo goberno foi trampear os mínimos para evitar formalmente que Esturáns feche intermitente como facía Coruxo, pero sen garantir o persoal necesario para o pleno funcionamento dos dous parques de zona. A irresponsabilidade e a pésima xestión de Caballero supón xogar á ruleta rusa coa seguridade da cidade e do propio corpo de bombeiros, comprometendo a capacidade de resposta ante situacións de emerxencia e ante a posibilidade de que suceda algo grave. Temos que seguir insistindo en que Vigo sen bombeiros non é segura. E por iso volvemos urxir ao goberno de Abel Caballero a que poña en marcha medidas estruturais e de fondo, con diálogo directo coa representación sindical, como as que propuxo o BNG na moción que rexeitaron en xuño do ano pasado no pleno para dotar do persoal necesario o servizo de bombeiros co que permita atender unha cidade de 110 quilómetros cadrados e case 300.000 habitantes.